Pero comezamos na Lagoa da Antela, unha lagoa ausente. Unha das zonas húmidas máis extensas da Península Ibérica foi desecada a partir dun decreto do ano 56. Unha exposición suliña na Galería Apóstrofe de Vigo o desgaste emocional desa ausencia. Cadernos da Limia, paisaxe, identidade e memoria. Percorren un formato físico e humano a través das fotografías e da documentación do fotógrafo Blas González. Era unha das lagoas máis grandes da Península Ibérica. A desecación decretada polo franquismo e executada durante anos converteuna en terra de cultivos e lugar de extracción de áridos, un desastre ecolóxico. Na Galería Apóstrofe de Vigo, o fotógrafo Blas González presenta Cadernos da Limia, paisaxe, identidade e memoria. Ao final está falando todo o tempo do mesmo, da pérdida da paisaxe, cando se desecou a Lagoa da Antela no ano 58, a pérdida de identidade que conleva esa pérdida de paisaxe e a pérdida da memoria. O proxecto nace moitos anos atrás. Blas González, que naceu en Caracas, parte da experiencia da súa nai Josefa, que marcha a Venezuela coa lagoa fixada na retina e na memoria, e cando volve atopa unha desfeita. A miña nai nunca se recuperou do impacto emocional que lle causou a desecación da lagoa. Ten en conta que, bueno, esos eran recordos da súa nené, da adolescencia. Ela marcha para Venezuela sendo moi nova, e cando regresa todo eso xa estaba desaparecido, os referentes da súa infancia. Na exposición mostra a cara e o envés, o imaginario e a realidade da paisaxe da Limia, cartografadas a partir da fotografía dunha árbore. Fai unha simetría. Dun lado está a lagoa imaginada, todos son imágenes evocativas da lagoa, aínda que non era a lagoa, e da outra parte está un pouco a realidade. Estou confrontando o imaginario da lagoa, ou da lagoa recordada por miña nai, e a parte un pouco da realidade da comarca. Hai tamén fotografías intervidas polos trazos da artista británica Lotta Ellis, que Blas González coñeceu polas redes sociais e que sería o seu traballo póstumo realizado pouco antes de morrer. Ela tiña ali en Reino Unido, onde ela, unha marisma que tamén estaba ameazada por a industria. Eu non recordo exactamente as circunstancias, pero era un proceso similar. E de algún xeito sentimos a necesidade de colaborar. Blas González trazou tamén unha cartografía humana para definir a identidade. 130 homes e mulleres da Limia capturados pola cámara que pros retratos elixiron as súas propias paisaxes. Todos elixen un sitio que sexa referente para eles de paisaxe, dentro dali da Limia. Todos os retratos están tomados na Limia. E xente vinculada, lóxicamente, laboral, cultural ou emocionalmente coa Limia. Porque un traballo sobre a memoria quiso recoller cartas de migrantes e bellas fotografías. Josefa, a súa nai, non empezou a verbalizar esta perda ata hai poucos anos. Esta foto de boda intervida expresa tamén a súa nostalgia. Con uns debuxos seus tamén, son debuxos un pouco que falan desa nostalgia medioambiental que ten que ver un pouco co sentimento de pérdida o que falábamos ao principio, a pérdida da lagoa. É un pouco o que pecha o círculo e conecta a pérdida da lagoa con a pérdida emocional da miña nai. Un traballo persoal e colectivo, unhas paisaxes físicas e emocionais retrátanse nestes Cadernos da Limia. A exposición camiña acompañada cun feixe de actos como recitais poéticos e conferencias que se estenden ata o mes de xaneiro.